Investigan unha trama dentro do PSOE que destinaba fondos para frear causas xudiciais contra o goberno e o partido. A UCO estivo 12 horas na sede de Ferraz en busca de documentos e arquivos. A Audiencia Nacional sitúa a orixe da actividade criminal tras os días de reflexión de Pedro Sánchez ao coñecerse a imputación da súa muller. O xuíz sitúa como líder da trama a Santos Cerdán e imputa tamén a xerente do PSOE. Primeiro aviso amarelo por altas temperaturas na Mariña Lucense, unha situación que non ocorre nin no verán, pero que agora chega en pleno mes de maio. A calor extrema non dá tregua en ningún recuncho de Galicia hoxe. As novas tecnoloxías transformaron completamente a súa forma de traballar, pero algunhas imprentas seguen a desempeñar de xeito artesán traballos de encadernación que manteñen o gusto polo tradicional na era digital. Boas noites, comezamos. A Audiencia Nacional investiga se o PSOE financiou unha trama para desbaratar as causas xudiciais que lle afectan ao goberno e ao partido. O xuíz Santiago Pedraz sitúa como líder da operación a Santos Cerdán e imputa xunto con outras 4 persoas, entre elas a xerente do PSOE e a exmilitante Leire Díez. A UCO estivo 12 horas buscando información na sede socialista da Rúa Ferraz. O xuíz Pedraz encargoulle a UCO recabar documentación da suposta trama na sede do PSOE e nos domicilios de Santos Cerdán, do ex vicepresidente de Andalucía, Gaspar Zarrías, e do empresario Javier Pérez Dolcet. Os tres están imputados na causa xunto a Leire Díez e a xerente do PSOE, Ana María Fuentes Pacheco. O auto xudicial apunta a que a raíz da imputación de Begoña Gómez, cando Pedro Sánchez tomou os 5 días de reflexión, puxose en marcha unha operación para intentar desbaratar os procedementos xudiciais que lle afectaran ao goberno e ao PSOE. O xuíz sitúa a Santos Cerdán como líder da organización e a Leire Díez como a man executora, a encargada presuntamente de manobrar con xuíces, fiscais, policías e gardas civís. O auto recolle 22 reunións entre eles na sede de Ferraz e apunta a que Santos Cerdán puxo a disposición da suposta trama criminal a infraestrutura do PSOE, instalacións, persoal, loxística e fondos. O documento recolle pagamentos mensuais de 4.000 euros a exmilitante socialista a cargo do partido, a través de facturas falsas que faría a xerente do PSOE ou de empresas dos outros dous imputados. O xuíz Pedraz tamén di que a suposta trama liderada por Santos Cerdán ofreceulle 50.000 euros á empresaria Carme Pano para que negase que, tal e como declarou, levou 90.000 euros en metálico á sede do PSOE en Ferraz. Pedro Sánchez admite a gravidade das investigacións xudiciais que o rodean, pero non se move. Di que non vai actuar con criterios partidistas e pecha a porta a convocar eleccións. No puedo convocar elecciones por interés partidista. Aos que exixen eleccións, Sánchez pídelles paciencia, mantén a folla de ruta e aguanta a presión política e xudicial. Y ya veremos en que acaban. Espertou en Roma coa noticia da entrada dos axentes da UCO na sede do PSOE. Somos un partido que no tiene nada que esconder. O xuíz investiga a xerente polo presunto financiamento da trama Leire. Si hay, comportamientos irregulares, nuevos me refiero, pues actuaremos con la misma contundencia que hemos actuado antes. Avisa e non lle resta importancia a investigación, pero non se sinte cuestionado. No impugnan en absoluto lo que está haciendo el Gobierno de España. Ofrece total colaboración coa xustiza e volve saír en defensa de Zapatero. Y todo mi apoyo al presidente Zapatero. No veo elementos en los que ahora mismo se pueda hacer un cambio de posición por parte ni del Partido Socialista ni del Gobierno. Pecha filas co expresidente e ironiza sobre a presión de Pajeu González para que lle dé a palabra aos cidadáns. Porque es consciente de que voy a tener una mayor mayoría parlamentaria en el Gobierno y en el Congreso para poder gobernar de manera mucho más tranquila. Y yo se lo agradezco. Os dous lembralles o que di o artigo 68.4 da Constitución. Y si la Constitución dice que son 4 años la duración de una legislatura, pues son 4 años. A noticia do día colle a Pedro Sánchez no Vaticano, onde foi recibido polo Papa León XIV. O encontro tivo lugar días antes da visita do Sumo Pontífice a España. Falaron da importancia do diálogo, o respecto e a procura do ben común.
Pedro Sánchez agasallou o Papa cunha escultura dun cabalo. León XIV entregoulle unha copia da súa primeira encíclica. O xuíz investiga se creou unha trama para tentar desacreditar as investigacións que rodean o Goberno e o PSOE. Son estos os procesos en marcha e os principais implicados. O caso Coldo, co que fora a man dereita de Sánchez no Goberno e no partido, José Luis Ábalos. Investígase o cobro de mordidas na adxudicación de contratos públicos. Por financiamento irregular está imputado Santos Cerdán, que substituíu a Ábalos na Secretaría de Organización do partido. A muller do presidente, Begoña Gómez, está sendo investigada por tráfico de influencias e corrupción nos negocios. O seu irmán, David Sánchez, por acceder presuntamente a unha praza na Deputación de Badaxoz deseñada á súa medida. O xuízo comeza mañá. E a Xustiza tamén investiga o expresidente Zapatero como líder dunha organización criminal, tráfico de influencias e falsidade en documento público. Pro líder da oposición, a situación é insostible, agónica, di Alberto Núñez Feijóo. Pide que se convoquen xa eleccións xerais e volve a apelar aos socios que manteñen o Executivo. Estamos en unha situación agónica. O líder da oposición entraba este mércores no Congreso pedindo eleccións. No queda máis remedio que darle la palabra aos españoles de forma inmediata. No podemos máis. Pero como Sánchez non estaba presente para atender a súa petición, Feijóo volveu a apelar aos socios. Están apoyando a un gobierno que apesta. Presión nos corredores e tamén no hemiciclo. Co presidente no Vaticano, Carlos Cuerpo, o número 2 do goberno, tivo que facerse cargo da defensa do Executivo fronte ás acusacións de corrupción. Tolerancia cero ante cualquier tipo de actitud o comportamiento irregular o ilegal respecto a los procesos judiciales, incluyendo también, por supuesto, el respeto a la presunción de inocencia. O PP saiu en tromba contra Cuerpo. Y márchense ya. Zapatero era lo más parecido a Jack Sparrow y Ferraz era la perla negra. Este diálogo es absurdo, Presidenta. Doy la pregunta por contestada. Os socios do Goberno admiten que a situación é delicada, pero manteñen o seu apoio ao Executivo. Por agora, non hai números para que prospere unha eventual moción de censura. ¿No se les cae la cara de vergüenza de seguir tragando con tanta corrupción? Por moito que insista o PP, ningún dos socios do Goberno se pronuncia a favor dunha moción de censura, aínda que si admiten que a situación é grave. A mí no me gusta nada lo que estoy viendo en la política española, nada. Podemos incluso da por morta a legislatura. Me parece que la situación para el Gobierno se está volviendo absolutamente insostenible. Pero ningún dos aliados da un paso adiante. Polo momento optan pola prudencia. Pues vamos a ver lo que encuentran, ¿no? Que investiguen. Y a partir de ahí pues actuaremos en consecuencia. Os socios sí comparten unha liña vermella. No se pueden permitir situaciones de financiación ilegal, irregular, y eso lo veremos. Si se iniciara un proceso judicial en este sentido, hubiera pruebas y sobre todo una sentencia firme, nosotros pediríamos elecciones. Pedirían eleccións se o PSOE é condenado por financiamento irregular. Vox non quere agardar tanto. Hay que detenerlos y hay que juzgarlos. E Santiago Abascal pide o arresto inmediato de Sánchez e Zapatero. Alfonso Rueda cree que é un clamor a convocatoria de eleccións mesmo dentro do PSOE. O presidente da Xunta ve un Sánchez á defensiva mentre o seu partido vai de escándalo en escándalo. Bueno, parece que vive nunha realidade paralela onde parece que todo isto é unha broma, que hai que tomarse a broma, hai que desviar balóns fora e non é unha broma para nada, porque isto, ademais de todo o que implica do punto de vista ético e do punto de vista das posibles responsabilidades penais, é a imaxe dun goberno e o día a día dun goberno que non está gobernando. Eu me pregunto agora mesmo quen está ao timón das grandes decisións que se teñen que tomar dentro do goberno. Máis asuntos deste día. No porto de Burela rexistrouse a primeira descarga da costeira de Bonito deste ano. Un pesqueiro vasco descargou uns 2000 kilos deste peixe logo dun mes de campaña. Xoel. Sí, Pablo, o Gure Fátima, unha embarcación con base no porto vizcaíno de Bermeo, inaugurou con esa descarga costeira deste ano aquí no porto de Burela. Un inicio de campaña que a tripulación da propia embarcación nos recoñecía que foi complicada, sobre todo polas xornadas de mal tempo do mes pasado que complicaron as capturas, pero tamén pola suba de prezos nos combustibles que afecta tamén a estas embarcacións. Con todo, hoxe descargaron aquí alrededor de 2100 kilos de bonito e ata 480 de atún patudo, unhas cifras aínda
aínda pouco significativas, pero propias, iso sí, do inicio da campaña. E a poxa, que desta hora, como ven, continúa aquí na lonxa de Burela, situou o prezo medio do kilo de bonito nos 8,73 kilos, unha cotización baixa, pero propia tendo en conta o tamaño das capturas. Grazas, Xoel. Galicia pídelle ao Goberno Central unha repartición xusta dos fondos destinados ás políticas activas de emprego. A Xunta advirte que a nosa comunidade estaba perdendo 300.000 euros ao ano por unha mala asignación do Ministerio. E reclama tamén máis recursos para facilitar a integración laboral dos inmigrantes regularizados. Son algunhas das reclamacións feitas por Galicia na sectorial de emprego celebrada esta tarde en Madrid. Que se corrixa o que determinou no orzamento pois que había un déficit de fondos para Galicia e ademais o que pedimos é que o Goberno Central nos apoie naquilo que está funcionando, que é unha formación máis flexible, máis áxil, e a terceira reivindicación ten que ver con algo que foi decidido polo Goberno Central sin contar coas comunidades autónomas, como a regularización de inmigrantes, pero agora somos nós os que temos a competencia en políticas activas de emprego, por lo tanto demandamos fondos. O estaleiro Armón de Vigo construirá 2 novos buques para salvamento marítimo. O contrato pechouse por un importe de case 80 millóns de euros. Os barcos estarán especializados no remolque de altura, misión de rescate e con capacidades específicas na loita contra a contaminación mariña. Terán 58 metros de eslora e 15 de manga. Con esta encarga, Armón agranda a súa carteira de pedidos e garante actividade industrial varios anos. A ministra de Defensa felicita en Ferrol as dotacións da Armada que estiveron despregadas en Chipre. Margarita Robles agradeceulles aos militares das fragatas Cristóbal Colón e Méndez Núñez a súa contribución para protexer o territorio europeo ante unha posible expansión do conflito de Irán. Estiveron 2 meses prestándolle apoio ao buque francés Charles de Gaulle. Nun acto pechado á prensa, a ministra de Defensa destacou o compromiso de España ca paz. O sector do metal da provincia da Coruña viviu hoxe unha nova xornada de folga. Foi o terceiro paro nas últimas semanas. Os sindicatos aseguran que o seguimento foi total. As movilizacións prodúcense en vésperas dunha xuntanza clave coa patronal para tentar desbloquear o novo convenio colectivo. Os representantes dos traballadores amosáronse pesimistas de non haber acordo, xa teñen preparados outros 3 días de folga no mes de xuño. En Vigo, tras 4 xornadas de folga indefinida de recollida de lixo, as rúas acumulan 1.200 toneladas de residuos. O lixo amoréase no interior e arredor dos colectores, provocando un forte cheiro que se ve incrementado polas altas temperaturas destes días. A espera de ser citados pola empresa concesionaria para atender as súas reivindicacións, os traballadores manteñen a folga indefinida nunha semana clave para a cidade ca celebración do Día das Forzas Armadas. Condena histórica o Concello de Vigo por poñer en grave risco os bombeiros. A Xustiza alerta dos incumprimentos en materia de prevención e seguridade laboral e condena o Goberno de Abel Caballero por desatender as situacións de risco ás que están expostos este tipo de traballadores. A xuíza obriga ao Concello a que se cumpran os requerimentos da Inspección de Traballo. A denuncia foi presentada por varios sindicatos que alertan do déficit de persoal. Moitos dos que pasen por ese aeroporto de seguro que beberán un café. En España tómanse 64 millóns de cuncas ao día. As empresas do sector reúnense estes días na Coruña para analizar os seus retos, como a sostibilidade da produción. As marcas de café galegas facturan máis de 120 millóns de euros. Alfonso Rueda animas a seguir investindo no país. Yo ofrezco la estabilidad que ahora mismo tiene Galicia, la seguridad para los que quieren crear riqueza, la manera de apoyar a los que crean economía y la forma de ser una tierra amigable. A calor é outra vez a protagonista meteorolóxica do día. Unha canícula adiantada que este mércores nos deixa un pequeno fito histórico, o primeiro aviso amarelo por altas temperaturas na Mariña Lucense. En concellos como Río Torto chegaron aos 34 graus e os 33 na Pontenova. No resto da comunidade, como xa é máis habitual, a calor cebouse ca Bacía do Miño. 38 graus en Ourense ou os 37 que se rexistraron en Monforte de Lemos. Unha suba das temperaturas que coincide ca prohibición de facer queimas agrícolas.
Cancélanse os permisos desde este venres. E outro aviso, este domingo remata o prazo para ter limpas as leiras ao redor dos núcleos de poboación. As sancións para os propietarios que non cumpran son de ata 1.000 euros. Mapa en man comproban os labores de roza que se haga está a levar a cabo na contorna da aldea de Casares, en Carballeda de Avia. Rondan as 3 hectáreas de parcelas nas faixas secundarias e temos contratadas preto de 2 hectáreas, o resto, a maioría están limpas, tratar de protexer o núcleo rural, de acordo, dunha posible achegada dun incendio, facendo unha faixa ao redor de 50 metros de ancho. Trátase dunha parroquia priorizada, por iso poden contratar os servizos de SEAGA cun prezo tasado. En Galicia hai 276, son zonas especialmente castigadas polo lume. Sí, no 2017 asolou todo e agora o ano pasado volveu a remeter. Están facendo a franxa esta perimetral que é moi importante porque senón se limpa o lume ben. Os propietarios teñen a obriga de ter limpas as leiras nunha faixa de 50 metros ao redor dos núcleos de poboación antes do 31 de maio. E as que non estén limpas empezarase a notificar aos propietarios dándolle un plazo de 15 días. Se non o fan, poden enfrentarse a sancións de entre 100 e 1.000 euros no caso de infraccións leves. Estas faixas secundarias non teñen que estar desbrozadas, digamos, para que non se sancionen, senón teñen que estar xestionadas para evitar que os lumes cheguen ás casas, para evitar que os servizos de incendios, cando veñan os lumes, podan chegar hasta o lume. Concienciación para tallar as graves consecuencias dos incendios forestais. 2 furgonetas dotadas cos últimos avances tecnolóxicos súmanse ao dispositivo da Xunta na loita contra os incendios. Son vehículos que se empregarán como postos de mando avanzado, proseguimento dos incendios. Adquiríronse no marco dun proxecto europeo no que tamén participan Francia, Portugal e outras comunidades españolas que hoxe asistiron á presentación na base aérea de Verín o Imbra, un aeródromo transfronteirizo de defensa contra o lume. Un home de 62 anos morreu nun accidente de coche en Láncara. O sinistro produciuse pouco antes das 5:30 desta tarde na estrada que une a Pobra de San Xiao con Baralla. Por motivos que se descoñecen, o condutor perdeu o control do seu todoterreo, invadiu o carril contrario e acabou batendo contra a cuneta. O home faleceu tras quedar atrapado baixo o vehículo. Non levaba posto o cinto de seguridade. Un interno agrediu 3 funcionarios da prisión de Monterroso, en Lugo. Durante as consultas médicas comezou a insultar aos traballadores e, como non houbo maneira de calmalo, decidiron trasladalo ao módulo de illamento de forma provisional. Foi nese momento cando remeteu contra 3 funcionarios que tiveron que recibir asistencia médica, 2 na enfermería e outro en Palas de Rei, con lesións de maior gravidade. Investigan a morte dun bebé de 16 meses en Zaragoza ao precipitarse desde un 6º andar. As primeiras pescudas apuntan a que o pequeno quedou só no salón mentres a nai preparaba a comida na cociña. Ao parecer, asomouse pola fiestra e caeu o baleiro. Faleceu no lugar por un forte traumatismo. He salido corriendo descalza y me he encontrado ya con un señor que lo estaba conteniendo con la cabeza para que no se desangrara y justo estaba saliendo la madre del portal y entonces yo he salido corriendo para agarrar a la madre para que no vea ahí al niño. A Garda Civil recupera a maior parte das botellas de viño subtraídas presuntamente por 2 exempregados ao chef Pepe Vieira o pasado mes de marzo. As botellas apareceron no rexistro de 4 pisos, 2 deles en Vigo e outros 2 en Pontevedra. Ademais dos presuntos autores do roubo, 2 persoas están a ser investigadas por delitos de receptación do material roubado valorado en arredor de 48.000 euros. Os Reis entregaron as medallas de ouro ao mérito nas Belas Artes á produtora cinematográfica Chelo Loureiro e á dramaturga Ana Vallés. Tamén foi recoñecida a xerente da Rede Museística de Lugo, en Carnalago. Don Filipe e Dona Leticia presidiron en Toledo un acto en que foron distinguidas un total de 38 personalidades e institucións do ámbito da cultura. E o plenario do Consello da Cultura Galega elixiu por unanimidade a Dolores Vilavedra como nova presidenta da institución. Un dos retos do seu programa é achegar a cultura a novos públicos, en especial ás xeracións máis novas. O Consello afronta unha etapa que o vai levar a cumprir 50 anos de historia no ano 33, non? E, polo tanto, o que intentaremos é non darlle a volta ao calcetín, senón, digamos, preparar a institución para afrontar os retos de futuro que son moitos e moi diversos.
Estamos agora en Pontevedra, ali celebrase a esta hora a cerimonia de entrega dos premios Martín Kodax da Música, unha gala en que a banda ourensá Los Suaves recibe o premio honorífico. Patricia Vilar. Sí, a Asociación Músicas ao Vivo entrega hoxe os seus premios, os Martín Kodax. Celebran a súa edición número 13 e, aproveitando o simbolismo deste número, esta gala de hoxe xira en torno á mística e ás supersticións. Aquí, hoxe hai 48 finalistas que compiten por algún dos premios en 15 categorías que van dende a música tradicional, música folk, de autor, mellor festival, mellor sala, música urbana ou música electrónica. Estes premios retransmítense en directo pola galega.gal e logo quedarán dispoñibles na plataforma. Sen dúbida, un dos pratos fortes será a entrega do premio honorífico que vai recibir a banda de rock ourensá Los Suaves, un premio que noutras edicións recibiu Luz Casal ou Leilía. Dende esta mañá poden descargarse os bonos Activa Comercio da Xunta con descontos de ata 30 euros nos comercios locais de proximidade. Aplicaránse ata que se esgote o importe total dos bonos, que son 2,5 millóns. O desconto é proporcional ao importe da compra. E dende hoxe os maiores de 60 anos poden solicitar praza no programa Benestar en Balnearios da Xunta. Poderán gozar de estadías en réxime de pensión completa en 15 establecementos da comunidade con augas termais e tratamentos. En total, nesta edición ofértanse 1.300 estancias. Galicia tamén é a comunidade de referencia a nivel nacional e a nivel tamén internacional donde hai as mellores aguas termais. Polo tanto, os maiores que viven en Galicia teñen a oportunidade de continuar descubrindo a nosa comunidade, descubrindo a nosa terra e a etapa perfecta para coidarse. Falamos agora de como adestrar un canciño dende os seus primeiros días, porque é importante despois para o seu comportamento futuro. Esta tarde asistimos a clase con Cookie, un border collie de apenas 3 meses. Inda só é a segunda clase a que asiste Cookie co seu titor. Inténtase que quede só e tranquilo na cama. Debe aprender as normas de convivencia canto antes para previr ou solucionar problemas presentes e futuros. Cookie é moi pequeniño, polo tanto non facemos uns exercicios de obediencia en sí complicados, senón que ensinamos ao tutor a solucionar problemas. Está cos dentes, tanto da roupa fora da xa nena, os muebles, as escaleiras, armario do baño, o que enganche. Na familia de Cookie hai unha nena de 4 anos que tamén vai asistir á clase. É o ideal implicar toda a familia para remediar contratempos e evitar castigos. O erro máis común, en principio, é pensar que o can xa sabe facer as cousas. E o segundo é o que digo, sempre estamos intentando castigar. O meu can morde porque estánlle saindo os dentes. Pois como non solucionemos o problema do dor dos dentes, vai a seguir mordendo. Se fai buratos porque se aburre, non solucionamos aburrimento, vai a seguir facendo buratos, ou por eso a familia é importante que este toda, porque non vale que eu poña unhas pautas se logo unha falla e outro non. Este tipo de educación busca reforzar condutas positivas con premios en vez de castigos e socializar o can con mínimo estrés. Non podemos socializar un can de 5 meses nun pipicán con cans que teñen 6, 7 anos. Necesitamos socializalo con cans de 6, 7 meses. Cas pautas do educador, Cookie parece ir progresando na casa. Sí, pero bueno, hai que estar moi encima dele, Polo menos que sepa estar tranquilo, que se pasan coches, non se bote cara a eles. Con compromiso e cariño, Cookie podería chegar algún día ao nivel de obediencia de Xiz, esta border collie adulta feliz e con permanentes ganas de xogar. A digitalización transformou todo, tamén o negocio das imprentas. Nada é como era hai anos, ou case nada, porque aínda se manteñen técnicas artesanais moi prezadas, sobre todo, entre quen busca exclusividade. É unha das imprentas históricas da Coruña. Naceu en 1885 como taller familiar de encadernación e na era digital mantén ese que facer artesanal. Cousas que teñan a mellor que ser máis rápidas, o digital ten certas ventaxas, pero pola contra tamén outros acabados e demais non se consiguen aínda por lo de agora cas máquinas de digital, non? O de Ovidio é un traballo único. Realiza a man todo o proceso, comeza a notear, cosendo. Iso logo de revisar, ordenar e marcar os cadernos. É un cosido manual, queda cosido fuerte que aguanta tempo e tempo. Non maltratando o libro, anos, un montón de anos. O proceso continúa co corte e pegado. Teño que darlle así, co martillo e dando, para sacarlle a forma. Unha vez que está un pouco seco a cola. As obras incorporan o grabado, dourado e estampación personalizada. Para o que pida o cliente. Iso é toda a medida dele. Según pida,
tamén se lle cobra e así se lle fai, non hai problema. Entre os pedidos que reciben hai desde arquivos de bibliotecas ata encargas de particulares. Cada vez cheganos máis pedidos, sobre todo desa parte de particulares, que teñen recordos que queren manter, que queren darlle aos seus fillos e netos, queren cederllos en boas condicións. Garantía de conservación e gusto polo exclusivo impulsan esta técnica artesanal no actual contexto dixital. Non se preguntaron nunca que farían os xenios do pasado cos medios que temos agora. Miren o caso de Auguste Piccard, un físico suizo que en 1931 foi a primeira persoa en observar a curvatura da Terra. Elevouse case 16.000 metros ata alcanzar a estratosfera e fixo nunha cápsula pendurada dun globo. Toda unha aventura. Por certo, en Piccard inspirou Hergé, o autor de Tintín, para o seu profesor Tornasol. Ata mañá. Take your protein pills and put your